Moi boas noites e benvidos a este primeiro programa do debate de Irmandade TV, programa que facemos en directo, esperemos que todos estexades nas vosas casas véndonos nestes momentos, un programa que facemos desde o Polígono do Tambre, Santiago de Compostela. Para comezar o programa de hoxe está con nós Francisco Rodríguez. Moi boa noite. Boa noite. Bueno, Francisco Rodríguez, exdiputado no Congreso Español, exsecretario xeral da UPG, membro do Consello Nacional do BNG, é un dos principais referentes ideolóxicos da UPG e do Bloque Nacionalista Galego. Eu, para comezar, querería comezar con que cúmprese un ano aproximadamente da vitoria do señor Feijóo, do Partido Popular en Galicia. Onte mesmo, nunha entrevista na TVG, unha entrevista que foi cualificada de luva branca por parte de Beti Vázquez na súa crónica de Sermos Galiza, chegou a dicer que Galiza atravesa unha crise, mas non está en crise porque ten un goberno que funciona. Atravesa unha crise, mas non está en crise porque ten un goberno que funciona. E este comentario coincide un pouco no tempo co que estamos escoitando tanto por parte do Executivo Central como por parte de determinados banqueiros, no sentido de que pode haber unha recuperación económica. Non sei como valía vostede todas estas declaracións que se están producindo. Bueno, vamos a ver, unha das cousas máis graves que está acontecendo en Galiza neste momento é a irresponsabilidade terrible respecto do propio país, non? Entón, vivir nunha sociedade como a galega e dicir que isto é o mellor dos mundos posíveis, realmente solamente pode ter dúas explicacións, non? Ou un é un cínico redomado ou é un oportunista redomado. Non ten máis que esas dúas explicacións. Eu penso que no caso do señor Feijóo hai as dúas, non? E é, Galiza non existe, non? E, polo tanto, eu estou aquí para xestionar algo, claro, para non existe. Entón, estou xestionando algo que é simplemente un diseño español e un diseño europeo, e de enriba, pois, inténtase facernos creer que, por exemplo, Galiza está en mellor situación que Cataluña, ou en mellor situación que Euskadi, ou en mellor situación que en Madrid, non? Realmente, se os galegos e galegas non estuvesen tan intoxicados mediáticamente, terían que comprender que ningún das comparanzas posíveis é tan catastrófica como a nosa, un país con cantidad de parados, con emigrantes ao mesmo tempo, con unha pirámide demográfica desastrosa, sin sectores productivos, cada vez en nada en que soportarse a súa viabilidade futura. Polo tanto, eu diría que este señor, como mínimo, é un irresponsável e un cínico. Non hai outra opción. Agora, tamén é certo que en Galiza hai unha tendencia a non querer falar dos temas fundamentais que ten o país moi extendida, a desresponsabilizarse do que nos corresponde a nós. E a oposición? Como é a oposición? Porque no Parlamento galego hai 3 grupos parlamentarios nestes momentos. Como é a posición política da oposición, tendo en conta que hai unha maioría absoluta do Partido Popular, e no caso de que esa maioría absoluta do Partido Popular caese, para formar un goberno, pois de alguma maneira fai falta que esa oposición estexa articulada, non? Estexa con acción. Como é o papel da oposición no seu conxunto? Eu vou falar do que considero que debo falar, non? Vamos ver, cando nunha situación como esta, coido que xa non val, despois de 40 anos de democracia e na transición do século XX ao XXI, aspirar solamente a sustituir ao Partido Popular cos mesmos diseños, aceitando pois un réxime político como o que existe, aceitando un marco do Estado español como existente e aceitando unha Unión Europea como existente. Porque a xente ten que saber que se hai unha alternativa ao Partido Popular, bipartita, tripartita, ou que faga falla, pero con este diseño actual, realmente o resultado sería catastrófico. E entón, aí é onde vou falar da posición do Bloque Nacionalista Galego. Nós estamos intentando, por todos os medios, que o país teña cada vez unha conciencia maior da súa responsabilidade e, polo tanto, debatir temas que non se queren debater. Por exemplo, en primeiro lugar, como está financiada Galiza desde o punto de vista do diseño autonómico que ten. Galiza non é viável no marco autonómico, non é que non sexa Cataluña, Galiza tampouco. Se de feito, o Sergas ou a educación están como están, non solamente é pola política privatizadora do Partido Popular, é que con este sistema de financiamento outro goberno alternativo non faría tantas barrabasadas como o PP, pero tería tamén que facer recortes, porque non solamente é que os ingresos teñan disminuído, é que o diseño, o sistema que emprega España de financiar as comunidades autónomas é totalmente escaso e non corresponde ao que tributamos os galegos ao 100%. Por lo tanto, primeiro, responsabilidade, ese debate. Segunda cuestión,
un país sin entidades financeiras non é viável. Isto temos que sabelo perfectamente. E terceira cuestión, non se pode ter unha especie de autogoberno parencial cando non se sustenta en ninguna capacidade executiva real. E, por lo tanto, isto exixe un cambio de marco estrutural no Estado español. É dicir, o dereito a decidir, ter capacidade para facer co teu país algo distinto, algo diferente do que existe. Se o problema é simplemente desplazar ao Partido Popular por unha suma de forzas políticas electorais, eu penso que repetiremos escenarios moi pouco agradáveis desde o punto de vista das maiorías sociais. Acaba de falar de modelo de financiamento, cambio no modelo de financiamento. Que modelo? O modelo fundamental, e é unha cousa que o Estado español non quere aceitar, ni siquiera no caso catalán, é que a comunidade autónoma, en este caso sería o goberno real do país, tería que recadar todos os tributos ao 100%. E despois, se hai un proxecto común de convivencia no Estado español entre as distintas nacións, facer un acordo de canto diñeiro se dá por aquelas competencias que se xan compartidas, digamos, que señan comuns a todos, que hai unha execución delas que corresponde a un executivo que excede aos executivos nacionais. E entón, o que está facendo Euskadi recada todos os tributos, incluso a nivel das diputacións, a nivel das provincias. Porque a Constitución tamén o marca así, non? Claro, pero o que non se pode facer é que por os dereitos históricos en Euskadi iso seña posible. Hoxe non o farían, hoxe se puderan reformar a Constitución, eso acababan con esa cuestión. E esa alternativa non quere darlle a outras nacións, como por exemplo Cataluña. Cataluña está abocada ao independentismo e Converxencia e Unión foi abocada ao independentismo porque eso non se quere conceder. Pero que ese problema non é vasco ou non é catalán. O caso galego, se estuvéssemos moito máis responsabilizados e máis conscientes da nosa situación, sería un caso paradigmático desa necesidade. Pois hai que entrar un pouquiño, porque nas causas da situación do nacionalismo galego, porque para chegar a ese estadio tamén de conciencia, que haxa unha maioría social no país, que haxa un pobo detrás desa idea, pois a saúde das organizacións nacionalistas en boa medida vai nos dar as posibilidades, non? O Bloque Nacionalista Galego vende un proceso recentemente complicado, difícil, con escisións. Unha das escisións, a máis importante, a protagonizada por Beiras, que despois foi dar en Anova, cun éxito electoral importante. Que aconteceu en Amio? Pois en Amio aconteceu que había unha discrepancia política que non se formalizou como tal, e ideolóxica, e estivemos 2 anos aguantando unha especie de gallola de grilos sin que se formalizase en riba da mesa e dicendo, pois mire, nós queremos ir con forzas políticas estatal. Isto non lle escoitei a ninguén nunca. Vostede analiza que é unha cuestión de que se quería ir con organizacións estatais. É evidente, non? Si despois... A priori. Sí, eso estaba perfectamente preparado. Si non se teria producido con esta celeridade que se produciu todo. E despois vostede ten que considerar 2 cousas. Calquer proceso de unidade sobre o propio país, me imagino que comenzará polas forzas políticas propias, non? Eso entende calquera. Un nacionalista salía primeiro con nacionalistas. Eso entende calquera. Non hai que ser nin experto en política, nin hai que ser non hai que ter ningún tipo de sectarismo na cabeza. Primeiro, a unidade das forzas políticas que actúan no propio país. Segundo, que eu saiba, o Bloque Nacionalista Galego, desde o punto de vista electoral e desde o punto de vista de incidencia social, é bastante máis que Esquerda Unida en Galiza, non? Entón, se prefire a unidade con unha forza política sucursalista, minoritaria no país, frente a outra que non é sucursalista, que ten unha trayectoria e que era mayoritaria. Eso é unha opción de unha ruptura, vamos, clarísima, con unha tradición, con moitos anos de nacionalismo. Mire vostede, ainda hoxe, neste momento, a mí non me preocupan esta cuestión, porque eu teño claro que nós temos que ir pola vía da autoorganización e a unidade das forzas políticas galegas. A mí o que me preocupa máis que ese propio conflito, que volvo a repetir, estaba cantado, porque unha organización ultrademocrática como esta, como o BNG, que se pode discutir de todo, e ora a luz está, se pode contrastar, ver, e a prova de algodón facerse, o que é cada quen, desde todo punto de vista, incluído desde o punto de vista ético, palabra que tanto se gusta de utilizar, eu penso que, en este momento, o que nós temos que ter clarísimo é que o país ten responsabilidade, cree na súa propia capacidade, e a partir de aí actúa, realmente o futuro de Galicia vai ser moi oscuro, moi negro. E despois é unha cuestión que a mí me preocupa máis que todo este conflito, e é que non sei se nos estamos decatando de que os resultados electorais se están producindo cada vez máis sobre unha franxa electoral moi escasa.
vamos camiño de ir a menos do 50%. O sistema ten cada vez menos electores. Por eso, entón a mí non me preocupa tanto se 8 ou 9 diputados, porque eso, ao fin e ao cabo, é pírrico, como que haxa o 50% da poboación que non vote, e que nin vota, nin participa, nin quere saber nada. E, desde logo, desde o punto de vista do BNG, a mí é o que me preocupa, non outro, porque, vou a repetir, comprenderá que eu a estas alturas, despois de 40 anos en política, non estou por debatir de política sobre 8 ou 9 diputados. Bueno, nesa mesma asamblea, ao mesmo tempo, coincidía co que se ten chamado xiro soberanista do BNG. Por que o xiro nese momento? Pero que non é xiro soberanista, vamos a ver. Creo... Bueno, de alguma maneira o BNG viña de outras posicións. Vamos a ver, vamos a ver, toda a forza política... Da resaca do bipartito... É distinto, aí sí. Bueno, esa é a pregunta, hai ligazón, non hai? É que se non teríamos que coller e esquecer todos os días das Patria Galega, todas as movilizacións do BNG que iban sempre coa soberanía por diante. Ese foi un slogan tópico, desgraciadamente. É dicir, porque unha cousa é defender unha alternativa soberanista intentando introducila na sociedade e outra que seña un slogan puramente. A mí, se vostede me di que moitos anos do BNG eso foi un slogan, eu podo aceptar. Vostede considera que durante anos o BNG utilizou como slogan? Claro, creo que sí. De alguma maneira? De alguma maneira, algúns anos. Por qué? Porque había unha tensión moi forte por esa idea de gobernar. Isto que ahora, antes, ao principio, ti mesmo formulache, é que hai que expulsar o Partido Popular, ou temos que gobernar. Bueno, non me deso moitas veces, pois se chega incluso a unha consideración de que a autonomía era un marco posible para executar unha política distinta. E eu eso mesmo podo aceptalo no ano 1985, 90, 96, a mellor, pero creo que hoxe eso é falso. É dicir, outra cousa que fora gravísimo para o povo galego non ter unha experiencia histórica sobre autonomía con feitos consecuentes que terían realmente feito avanzar a sociedade. O sea, que non son dos que desvoto ou negativizo o que se pudera ter feito nun marco autonómico se houberan forzas políticas nacionalistas gobernando. Pero grave que nos collimos isto nunha fase, digamos, final, terminal, por suposto, non hexemonizada por o nacionalismo, con acertos e con erros. E, ademais, con unha certa tendencia a pensar que os procesos electorais ou os propios gobernos por si sós solucionan as cuestións. E iso antes era falso. Agora é moito máis falso ainda. E como pode volver o nacionalismo a convertirse en hexemónico? E explícome, de alguma maneira, co comezo do milenio, o nacionalismo, si ben non era maioritario desde o punto de vista electoral, si que o propio goberno, incluso de Fraga, tiña que debater sobre as cuestións que o nacionalismo puña arriba da mesa, sobre diferentes cuestións, incluso con sorpaso o PSDG. O BNG chegou a ser segunda forza política. Como pode recuperar o nacionalismo a hexemonía no país? É dicir, que o conxunto das forzas políticas debatan sobre as cuestións que lle preocupan a esquerda nacionalista. Ben, vamos a ver, que son as cuestións que deben de preocuparlle o país, non? Que iso é moi importante terlo en conta. Bueno, eu penso que, en primeiro lugar, é a presencia social e a acción social. Sin organización social non hai nada que facer, e nos tempos que corren, moito menos. E, sobre todo, tendo en conta un panorama mediático como que estamos vivindo, que, por certo, aproveito para darvos os parabéns por todos estes esforzos de intentar romper a hexemonía que en Galiza hai terrible de auténticos terroristas mediáticos, non? E, se queres, xos cito todos os terroristas mediáticos que hai en Galiza. Entón, case estas fendas é moi importante. Entón, eu penso que ten que haber organización social. A presencia institucional é importante porque é un factor de legitimidade, pero non é, hoxe, o factor máis importante para unha forza política que non pode aspirar en 2 ou 3 anos a ser hexemónica nun sentido real. Porque se non eres hexemónico socialmente, inda que electoralmente teñas unha certa relevancia, pois, en fin, as capacidades son mínimas, pírricas, non? Entón, eu me fixo moito máis, por exemplo, na capacidade para mobilizar a poboación. Por exemplo, no terreno lingüístico... E como ve a capacidade de mobilización? É que Galiza tena moi grande. É que este é o problema, a distorsión, a esquizofrenia grave que ten Galiza é iso, non? Que ten unha capacidade mobilizadora, sobre todo tendo en conta o caos mediático que hai, a confusión ideolóxica que hai, que non teñen outras partes do Estado español,
Bergantes isto despois non ten unha, digamos, unha traducción, unha traslación política e ideolóxica máis clara. Bueno, é evidente que aquí fallan moitas cousas, fallan 40 anos de unha escola dun sistema educativo fatal, que foi a peor, ademais, falla uns medios de comunicación, comezando pola Voz de Galicia, pasando pola Radio Televisión Galega e todos os aceláteres que non cumpren nada máis que funcións negativas, falla despois algo moi grave, e é que a xente, nos 30 últimos anos, comprobou que o país foi mermando as súas capacidades económicas, en termos relativos. E claro, para confiar, hai que ver tamén mudanzas. E nós temos que recoñecer que as mudanzas en Galiza foron, en moitos aspectos, moi negativas. Moi negativas, non? Eu vivo nunha cidade que hai unha sensación de derrota, pero sobre todo de angustia de que está caendo todo en riba nosa, que non deixa de ser unha metáfora moi avanzada de Galiza. E iso non axuda, porque a xente tamén quere ver determinado tipo de logros. Volvendo un poquinho para atrás, de alguma maneira, vostede dicía hai un momento que houve unha pequena rectificación, houve unha rectificación no rumo do BNG. Como avalia a etapa actual con Vence ao frente? Bueno, eu penso que isto non empezou con Vence, empezou con Guillermo Vázquez, que, por certo, era un excelente portavoz do BNG e un home dun grande tesón e que colleu isto nunhas circunstancias moi delicadas e puxo onde tiña que poñelo, e eu penso que o BNG nese aspecto está, desde o punto de vista orgánico, perfectamente restaurado. Vamos a ver, as decisións desde o punto de vista numérico foron moi pequenas, Outra cousa é que eso pasivizou máis a xente. Foron pequenas desde o punto de vista numérico. É evidente que o BNG sigue sendo a organización social ou política que ten máis capacidade de mobilización. En este momento, nin o Partido Popular. Se o Partido Popular convoca por o seu ideario político, non tería as 8 ou 9.000 persoas que tuvemos nós en Santiago de Compostela. E as outras, bueno, xa a vista está o que fixeron o que dan de sí, non? Bueno, recentemente vostede publicaba un artigo en Sermos Galiza que deu bastante que falar, titulado Sofismas, chambonadas e desercións. Ratifícase neses termos? Home, claro, vamos a ver. A mí o que non me gusta vivir nunha sociedade onde hai vaqueiros por todas partes e xeris disparando de maneira, vamos, fanática e fatídica e sin respeito por nada, e que nos demais teñamos que levar lavazadas e poñer sempre a outra mexela. Eu, desde logo, non me caractericei nunca por salir en xornais, nin por falar de ninguén, nin nada deso. Chega un momento que, cando alguén di que o país non ten capacidade, eu non o vou tolerar en silencio. Vale? O sea, eu non o vou tolerar en silencio eso, porque eso entra dentro do debate político e intelectual, ademais. Se alguén pensa que non ten capacidade, será unha cuestión subxetiva e persoal de quen o pensa así. Pero se con ese argumento se quere desbaratar que o nacionalismo, que o nacionalismo en Galiza non é viável, pois eu vou responder a eso, porque ese é un problema que vai ao cerne da cuestión, e cando se debate o cerne da cuestión, eu non vou estar calado. É dicir, que nós estamos moitas veces... Seguindo o fío, entón, un pouquiño, onde sitúa a deserción principal, por así dicilo? Pois en que non se quere ter unha perspectiva galega como fundamental da política, se prefire unha perspectiva estatal ou unha perspectiva europea. É dicir, con ese criterio, pois xa me dirá o que vai pintar Galiza. Efectivamente, o que está pintando, cada vez menos. É dicir, cada vez menos. Neste momento, a eliminación de Galicia do mapa político do Estado español é espectacular. Eso non sei a quen serve. Desde logo, os galegos e as galegas non. Pero eu quero reincidir que non se pode pedir silencios, conformidades, frente a chulerías, abultades, ou andar polo mundo como se un non tuvera responsabilidade de nada. Claro, porque a min vivir en un país de matonismo non me gusta. E hai, bueno, os medios xa ve como se reproduciron, por certo, traducindo ao español as miñas palabras, pero para reproducirlas 4 vez será porque se poñen de acordo, non? Digo eu, non? É unha reunión a zoc, porque senón é imposible. E despois, vivir en un país onde eu non son ninguén, a mí ninguén me pregunta nada, nunca, e de súpeto aparecer como se eu fora un gran personaxe, a mí é que me parece que isto non pasa en ninguna parte do Estado español. Eu, cando lle conto isto a alguén, pensa que é mentira. Eu, as persoas que coñozo da miña etapa, me digo, mira, aquí pasa isto me pasou e tal. Mírame como dicindo, pero este tío di a verdade. Pois sí. Ora, a mí non me pregunta nin por Salía de Castro.
Considera que o seu papel... Que, por certo, tería moito que decir. Considera, entón, que o seu papel nos medios está sobrerepresentado, digamos? No, non está representado nunca, solamente para que aparezca de cando en vez unha especie de monstro que resulta que non sei se o monstro que non ten dereito a falar ou a escribir é un módico medio de comunicación que xa pasamos Galiza, non? Que hai que tomar un poquinho de coña xa. Seguindo por aquí, recentemente o señor Beiras, este domingo concretamente na cadena SER, afirmaba que dentro do BNG hai posicións favorables ao que se está chamando por parte da Nova Frente Amplo. Hai posicións diferentes. Pero vostede cree que unha forza nacionalista... Non, eu non o creo, digo yo o que dixo Beiras. Pero a mí me parece ben, o señor Beiras o que se ten que preocupar de los follós que ten dentro, e do caótico, que eso sendo un grupo minoritario de 300 persoas. Eso sí que para nota. Aquí, desde logo, nunca escoitamos nada sobre eso, nin cando estaba o señor Beiras dentro da organización, que, volvo a repetir, sería lexítimo. E entón poderíamos telo debatido, non? Pero logo, dentro do BNG, eso non se lle ocurre a ninguén, porque, home, calquera persoa nacionalista comprenderá que aliarse con un partido, con unha organización política, que, vamos, ten o nacionalismo como zunia, e incluso ideolóxicamente con máis profundidade que o propio PSOE, porque o PSOE é un partido moito máis estaticista nese aspecto, a min é que me alarma. Ir a unha organización política que a súa base social fundamental está en Madrid e en Andalucía, incluídos touros e flamenco, é que me alarma. É que me alarma. Ir a unha forza política que desde a transición hasta hoxe se ten caracterizado en Galiza por estar, no caso das empresas públicas, e en particular no sector naval, ao servicio de que lle diten en Madrid e en Andalucía, bueno, pues, francamente, mire, que lle vou dizer? Eu respeto... Eso respeito de Beiras e da súa política, pero respeito da súa... Pero é que, para mí ese señor non é importante. Pero respeito da posición... ao problema político de fondo. Pero respecto ás posicións no BNG, que era polo que lle preguntaba, non por Beiras. Non, pero as posicións de política do BNG son esas. Estou contando o que pensamos desa forza política. Pero non é un capricho, eso está testado, se pode comprobar todos os días. Ahora, o BNG nunca recorre ao electoralismo desaforado de decir cousas nas que non cree. E agora estamos en unha etapa política onde hai forzas políticas que se poden apuntar aos bombardeos que sexa co afán de legitimar a súa posición momentaneamente. Despois xa falaremos. Pois vamos mirar cara adiante, vamos mirar cara ao futuro. Nuns meses hai eleccións europeas. Bueno, pois tamén en relación con esta cuestión hai diversas posibilidades sobre a mesa a hora de ir a esas eleccións. A circunscripción estatal é única. A lista que se vota en Galiza é a mesma que se vota en Murcia, por dicir unha comunidade autónoma. Como foi sempre, evidentemente. Pois o normal é... Que lle gustaría que o BNG fixese nesas eleccións? Agrupar a maior parte das forzas políticas galegas, todos que puderan, os que poidan e estean de acordo. É dicir, un acordo galego. Galego. E despois un acordo con outras forzas nacionalistas do Estado, que foi o que se fixo sempre. Pois a Esquerra Republicana, Mallur, é dicir, as que señan máis homólogas, non? As CUP, as que señan máis homólogas. E entón facer fronte á situación desde unha perspectiva rupturista co actual Estado español, e unha presencia na Unión Europea que polo menos esteñas de acordo en defender o dereito a decidir sobre nós propios, non? Ese sí que é un eixo vertebrador, porque despois, en outras cousas, lóxicamente, cada quen terá os seus matices e as súas diferencias, non? A pesar de que, en fin, todo o mundo evolúe, pero é certo que non temos a mesma posición os nacionalistas galegos, os vascos e os cataláns sobre cuestións como pode ser a maior visión da Unión Europea, inda que cada vez posiblemente haxa máis aproximación, non temos as mesmas urxencias desde o punto de vista económico. E despois hai procesos nacionais diferentes. Os temas lingüísticos son exactamente igual, é dicir, hai moitos matices, pero estamos, no fondo da cuestión, podemos ter un acordo. E foi como se actuou sempre, o BNG sempre, ou foi sempre con forzas políticas nacionalistas, que é o lóxico. Segundo algúns analistas, nestes momentos, tanto o Partido Socialista como o Partido Popular xuntos poderían ter perdido, desde as anteriores eleccións xerais, 11 millóns de votos, segundo algúns analistas. Hai quen di que desos 11, 8 millóns non os recupera. Polo tanto, habería unha oportunidade nesas eleccións para demostrar a vontade das forzas rupturistas.
que resultados pode sacar o nacionalismo galego nese contexto? Vamos a ver, a mí non me gusta falar de futuro. Falando de presente... Bueno, un futuro moi inmediato, agora, digamos. neste momento, o problema grave que hai desde o punto de vista social e electoral é que a mitad da poboación non vai votar. Entón, mesmo, andar con esas enquisas é que é ridículo, porque iso está sobre unha base electoral tan mirrada, tan reducida, tan cativa, que calquera variación mínima, eso vai disparatalo. Entón, a mí non me gusta, a parte xa das intencións que podan ter todos as análises electorais que as teñen, non, pero é evidente que o bipartidismo se ten o problema de que se non vota máis que o 50%, e ainda en riba, dentro dese 50%, a súa porcentaxe está sobre o 30%, teñen un problema, teñen un problema. Eso podemos ver en... Claro, pero creo que sería mal estar pensando, a mí, volvo a repetir, como galego e como persoa responsable na parte que me toca do BNG, me está preocupando moito máis o feito de que haxa moita xente que podía votar o nacionalismo que non o vai votar. Que non o vai votar? Neste momento, non, pero que non vai votar nada. Xa. Claro, é que o problema é que se poden ter 14 diputados con 150.000 votos, ou con 120.000 votos. Vostede pensa que iso ten legitimidade para gobernar un país con o 50%, que haxa tres forzas políticas que teñan o 50 ou 52%, pensa que se pode gobernar ben así un país? Claro que nós nos temos que empezar a facer esas preguntas, E iso é o que está pasando neste momento. Ahora, se vostede me pregunta, dentro desta miseria, como nos vai ir a nós? Home, eu penso que nos vamos a aguantar ben o tipo, e incluso... Así quería rematar. Claro, eso non... Pero para mí eso... Vai aguantar o tipo. Claro, pero sigue sendo un problema. Que sigue sendo un problema. Entón, eso é como que digamos que a táctica sería resistir esta fase, coa rabia, porque a rabia está na sociedade, pero non lle tocou ainda un... Pois mire, eu... Que se trata de resistir esta fase, digamos, hasta tempos millores... Pero vamos a ver, en este momento é que non vai haber outra opción. E volvo a repetir, se as hai, van estar fundamentadas en un nivel de votación tan baixo que é un auténtico problema de legitimidade e de apoio social. E despois están delimitadas polo problema do diseño político e do diseño económico, que é moi duro. Entón, claro, eu o que pido tamén é que nós o que non podemos ir ás persoas e á sociedade en xeral tomando como norma o engano, o fraude continuo. Outra cousa, efectivamente, sexa o entusiasmo por intentar acabar con o goberno do Partido Popular, pero terá que ser sobre unhas bases reais, vou repetir, son 40 anos de democracia, non son, e unhas circunstancias internacionais, sobre todo na Unión Europea, como non houbo nunca. E, bueno, o que nos vai pasar, pois é o modelo grego, o modelo portugués, que é o que nos está pasando, pois, bueno, eu non creo que iso poda, por moito que un saque o 18% do voto, o 20% do voto, poda satisfacer a ninguén, porque Galicia seguirá desfacéndose. Entón, ese é o problema. Poñámonos de acordo sobre iso. Bueno, pois con esa reflexión vamos a deixar, porque aquí o tempo é fundamental na televisión. Así que agradecerlle que estivera aquí con nós hoxe e deixarlle moita sorte para vostede, para o BNG, para o futuro. Bueno, e eu, sobre todo, que a Irmandade de Televisión soporte ben todos os endites e que faga fenda, inda que sexa minoritaria. Xa fomos soportando algún, o sea que... Bueno, pois, e que faga fenda, inda que sexa minoritaria, que isto fainos moita falta. Pois sí, aí estaremos. Vale, gracias. Moitas gracias. Bueno, pois agora con nós estará na mesa de debate estará Martiño Noriega, Goretti San Martín e Antón Bamonde para falar o que deu de sí a folga no ensino, a folga xeral no ensino, e tamén estará con nós Javier Pérez Igrexas, o noso columnista desta semana, que nos vai deixar unha reflexión, e finalizaremos debatendo sobre a reforma, a lei sobre a reforma, madre mía, perdonade como estou, a lei sobre a reforma local. Ata ahora. En plena vaga de propaganda oficial a respecto de si estamos xa asistindo ao final da vixente crise sistémica, si hai ou non brotes verdes e si está a encetar a recuperación, compre botar a ollada atrás e repasármonos cal é o impacto real que esta crise
ten a ter arestora no mercado laboral galego e, polo tanto, que consecuencias xa tivo nestes 5 anos na situación que atravesa o noso pobo. O certo é que dende 2009 a 2013 registramos 115.000 desempregadas máis e, en troca, se perderon alrededor de 150.000 postos de traballo, co dato que se contabiliza nunha mingua por ese importe no número de persoas ocupadas que figuran na enquisa de poboación activa. Hoxe son 277.000 as persoas que en Galiza carecen de emprego. 90.000 familias xa teñen a totalidade dos seus membros sin ningún posto de traballo e moitas delas xa sin tampouco obteren ingresos de ningunha parte. A iso debemos sumar o efecto dunha migración masiva no caso da mocidade, sector a mocidade, onde se rexistra ademais unha porcentaxe de desemprego de máis do 50%. A que se debe esta situación? A crise non é unha catástrofe natural, non é algo sobrevido e ten causas estructurais, dicimos, sistémicas, que teñen a ver tamén cun deseño político. En primeiro lugar, hai algúns datos que nos poden servir para entendermos ata que punto ou un determinado deseño económico está detrás desta terrible realidade social. Hai un desmantelamento efectivo da nosa base productiva, algo que é preocupante non só en tempo presente, sino que ademais está chamando a inviabilizar calquer tipo de recuperación do emprego e, polo tanto, tamén da produción no futuro. Exemplo desto é que nestes 5 primeiros anos de crise se perdeu un 25% da poboación ocupada no sector industrial, até un 40% no sector de construcción e alrededor dun 14% no sector primario, a pesca e o agro. Falamos de datos en relación a 2009 e, polo tanto, debemos ter en conta en relación ao sector primario o esmorecemento paulatino que dende a década dos 90 se sufriu neste sector. Barreras, Pescanova, Freiremar son innumeráveis os exemplos de empresas pioneiras, punteiras en sectores estratégicos para o noso país que parecen ou que son presentadas públicamente como chamadas a botar o peche. O certo é que esta situación sintomatiza algo ben importante e é a incapacidade do capital privado de pular polo desenvolvemento económico, de desenvolver as nosas capacidades productivas. E se o capital privado, se as empresas privadas non son quen de poñer en marcha a nosa potencialidade productiva, non son, polo tanto, quen de xerar unha mínima garantía de produción e, polo tanto, de traballo, que é o que se debe facer? Debemos continuar a subvencionar a fondo perdido, avalar con fondos públicos, habilitar liñas de crédito extraordinarias a empresas que aos poucos anos, e Pescanova é un exemplo claro disto, ameazan con desaparecer, con deslocarse ou que corren un risco certo de seren fragmentadas para ser absorbidas por grandes monopolios capitalistas de outras partes de Europa, ou en troques hai algunha outra alternativa. Unha delas, e é importante porque ao fío do que está acontecendo en Euskadi coa corporación Fagor dentro da grande corporación Mondragón, é que a clave se cadra pasa por apostarmos sen ningún tipo de reticencia por unha intervención pública decidida, activa na economía. Si, intervención pública, o mesmo que se fai ou o mesmo mecanismo polo que se están nacionalizando as perdas da grande banca ou se están socializando outro tipo de resultados negativos en importantes industrias. Intervención pública que non pode ser a cambio de nada. E aquí a cuestión é se queremos seguir, insisto, a financiar con créditos públicos empresas privadas a cambio de nada ou se pola contra vamos a estar dispostos a que sexa a administración pública, a que sexa o goberno galego que dunha vez por todas planifique mínimamente a economía para poñer ao servizo da satisfacción das necesidades do pobo galego e dos nosos intereses como país. Non cabe, nun momento no que está aberto o debate alrededor da soberanía, non cabe soberanía política sin soberanía económica. E, dende logo, non hai soberanía económica nun país que non decide que se produce, para que se produce, canto se produce e de que maneira. E iso exixe, insisto, intervención pública directa na economía, tanto no accionariado das empresas estratégicas como tamén na dirección das mesmas. A través de que mecanismos? Ben, poderíamos botar contas do que xa levamos invertido a fondo perdido ao longo destes anos en moitas delas, caso de Pescanova, caso de Barreras, e o mellor botando contas nos decataríamos de que xa temos financiado en boa medida esa adquisición. Pero, dende logo, igual que ten suxerido o propio BNG no Parlamento de Galiza, se cadra é hora de levantarmos o tabú a respecto da nacionalización de algunhas empresas cando son fundamentais e cando operan en sectores de carácter estratégico.
5 anos de crise que nos deixan un escenario de empobrecemento, de desemprego masivo, de desmantelamento productivo e, polo tanto, un futuro incerto. Pero esa é a situación que padecen as clases populares, que padecemos o pobo. En troca, a realidade é ben outra para os segmentos dominantes, para o capital. Recentemente se había publicado un dato demoledor. Só 30 familias no Estado español atesouran preto de 32.000 millóns de euros. 30 familias, 32.000 millóns de euros. E o certo é que neste primeiro semestre do que vai de 2013, as empresas punteiras do capital monopolista español, esas que cotizan no denominado IBEX 35, registraron beneficios por importe de máis de 16.000 millóns, o que supón un incremento dun 25% neses rendementos, nese lucro do que eran de capital privado. Logo, a crise sigue, parece que se vai manter na medida en que nós non sexamos quen de alterar a correlación de forzas, que pulen, que permitan un cambio radical, unha mudanza radical nas políticas, a principiar por colocar dunha vez por todas a economía ao servizo da xente. Pois esa era a reflexión de Xavier Pérez Igrexas. Antes de pasar a pedir a opinión da xente que me acompaña hoxe na mesa, vou vos pasar a presentar. Está con nós Antón Bamonde. Benvido, Antón. Boas noites. Por terceira vez xa, un veterano. Efectivamente, un veterano. Moi ben. Tamén está con nós Martiño Noriega, alcalde de Teo. Moi boa noite, Martiño. Moi boa noite, Aurelio. E moitas gracias por estar aquí. Un placer estar aquí con vos. E nada, completa a mesa, Goretti San Martín, membro da Executiva do Bloque Nacionalista Galego. Moi boa noite, Goretti. Boa noite. Xa por segunda vez tamén, o sea que xa coñeces o sitio e todo. Bueno, eu, en primeiro lugar, quero pedirnos unha valoración, un comentario, unha reflexión sobre o que nos deixaba Xavier, sobre o momento que vivimos na crise, as posibles saídas, non sei, disparade. Bueno, eu concordo bastante cas cuestións que se recollen na súa opinión, non? Eu penso que a saída é unha saída que polo menos no que a economía real, na vida das persoas non se visualiza de momento, non? Máis alá dos datos macroeconómicos que están dando, estamos a asistir a unha gran fraude dende o punto de vista da cidadanía e da situación da cidadanía, non? E eu penso que por moito esforzo que haxa dende, bueno, pois os intereses mediáticos, os intereses económicos, de falar de punto de inflexión, isto non deixa de ser o rebote do gato morto, determinados organismos que nunca pasan polas urnas. Pasa que é unha campaña fortísima agora, non son sospeitosos, sí que o é, pero bueno, é que eu creo que a realidade golpea tan duro que está a romper incluso con ese tipo de percepción dirixida que pretende o poder enviarlle á cidadanía de que se está saindo unha situación na que non se está saindo. En todo caso, eu penso que os datos están aí para analizalos, aí tocábanse na opinión unha serie de datos, pero todos os vemos no noso entorno, non? A nivel de país hai un drama coa emigración, hai un drama co desemprego juvenil, hai un drama na definición de modelo productivo, hai un drama no horizonte e hai unhas determinadas persoas que están xogando a escapismos e a xerar percepcións que non existen, non? E determinados organismos como o FMI, incluso xa non só a nivel do país, senón a nivel do Estado, están a demostrar sistemáticamente que polo menos ata 2015-2016 non haberá xeración de emprego real e que vimos a andar sobre tasas de desemprego que anden instaladas no 25-26%. É un verdadeiro drama que é o que estamos vivindo. Por non falar de cuestións que darían por un programa monográfico. Pero canto poden ir estas campañas? Porque claro, no ano pasado víamos como Feijóo dicía que este ano iba a ser millor e agora estamos dentro dunha campaña na que nos din que o ano que ven vai ser millor. Falan da carreira de galgos, non? Da carreira de galgos, de cando vai chegando, volven a sacar un pouco máis adiante e pídenos un esforzo, non? Que nos están pedindo aquí esforzos continuamente e están aproveitando para facer unha reforma absoluta do estado de benestar que en algún momento podemos chegar a albiscar, non? E dos servizos públicos. Bueno, falábamoslo fora de cámara e eu penso que é unha realidade, pero nos daría para falar e poñer moitísimos exemplos, non? Eu creo que a recuperación non existe e en todo caso podemos estar no rebote do gato morto, podemos estar nunha estabilización do desastre. Goretti. Ben, o engano é evidente que volve cada pouco e eu penso que fica demostrado cada vez que temos posibilidades de escoitar a algúns representantes políticos do Partido Popular, a Feixóo mesmo no último debate do Estado da Nación, a capacidade que hai para mentir e enganar, disto que eu penso que un sector xa importante da sociedade galega que se está comezando a convencer de que non é realmente ese modelo, esa crise non que queren, senón que é realmente un roubo, un engano á cidadanía
cidadanía, porque realmente sí que o que se está a facer é provocando unha mudanza de modelo moi importante, onde haxa unha elite económica que continue reforzándose cada vez máis, ampliando os seus beneficios. Aí están os beneficios das grandes empresas multinacionais, aí están as grandes fortunas, as que tamén se facía referencia na opinión que acabamos de escoitar. Aí están cantidade de elementos que dan conta de non estarmos nunha situación de recuperación absolutamente para nada e de estaren a provocar absolutamente problemas estruturais gravísimos que nos van levar a unha mudanza clara de facer. A sensación que ten a cidadanía, os veciños e as veciñas, os galegos e as galegas, continuamente é de que cada vez os pobres son máis pobres e cada vez hai unha élite rica que é máis beneficiada. É realmente isto un problema grave de que só sairemos coa consciencia realmente de que podemos realmente mudar, modificar este modelo, de que hai políticas alternativas que se poden facer doutro sistema e, desde logo, eu non acredito nalgúns datos que ás veces aparecen por aí, que se poñen en circulación e que poden responder en determinados momentos a datos de simplemente estacionais, de emprego, pero o certo é que non hai emprego de longa duración para nada e o certo é que nós seguimos vendo como persoas cualificadas e non cualificadas, como a mocidade continúa a emigrar, continúa a marchar e a fuxir do país e como cada vez a xente está máis desesperada, levando a cabo cousas que até o de agora, desde logo, non foron vistas e moitas veces, ademais, nin sequera se lles dá, tamén se falaba diso anteriormente, nin sequera teñen repercusión nos medios de comunicación, desde persoas que deciden suicidarse, que esa discusión son verdadeiramente asasinatos, nin sequera se quere dicir iso, a persoas que están en folga de fame por este sistema injustísimo, 10 mulleres vítimas de violencia de xénero na Coruña, a toda a xente que se sente absolutamente estafada e defraudada polos poderes públicos. Eu penso que non hai tal recuperación económica, tamén coincido coa opinión que vimos de escoitar, e que isto é simplemente un bulo para que a xente continúe cada vez dicindo vou aceptando cada vez estar en peores condicións. Entón é efectiva esta táctica ou non? Entón, esta táctica de ir prometendo, mañán sí, efectiva en que términos? En términos electorais? En términos de que a xente di, bueno, a ver, se se queda tranquila, non di, a ver se é verdad. Creo que obviamente hai unha campaña orquestada na que participa desde Botín hasta os principales diarios españoles, económicos, etcétera, que intenta efectivamente crear este efecto de que saímos da crisis, non? Todo o problema está en que as eleccións europeas están a volta da esquina, simplificando moito a cuestión, non? Ora, a cuestión, realmente, porque todos estamos de acordo, Xavier casi o dixo todo, entonces a cuestión, en realidad, é isto... Ahora que dis, perdón un momentiño, Antón, ahora que dis que todos estamos de acordo, teño que aclararlo para a audiencia. Hoxe queríamos que estuvera aquí o Partido Popular, hai unha cadeira aí libre, non está, prometeronnos que para a semana que ven aquí van a estar, pois aquí vos agardamos. Era unha aclaración que tiña que facer, porque nós queremos que estexe o Partido Popular, entre outras cosas, para defender que efectivamente sí que hai recuperación. Disculpa, Tó. Entón, a pregunta é, donde ou cando tocará fondo isto? Porque eu creo que non cabe dúbida, todos compartimos esta idea, de que non é únicamente unha crisis económica española que ten que ver con a burbulla inmobiliaria, sino que hai algo máis de fondo, que é histórico, que é un cambio de ciclo mundial, donde se está producindo de maneira intencionada, efectivamente, por unha especie de plutocracia internacional, un acoso e derrubo do estado de benestar. Entón, ao comezo da crise, algúns economistas, de un modo moi concreto, decían que nos países do sur de Europa, e en España en particular, os salarios tiñan que baixar do redor dun 30-40%, isto para resultar competitivos, se entendía na área euro. Bueno, habría que facer contas, os funcionarios públicos, desde logo, seguramente esa cifra está xa moi cerca de ser real. En outras, habría que facer a suma, habría que dicir, oiga, a usted lle rebaixaron o salario, tal vez, digamos, un 6%, pero despois lle subiron o gas X, lle subiron a electricidade X, isto lle subiron o IPC X, bueno, habría que facer a suma total, e entón, efectivamente, a reducción de salarios sería considerable. Bueno, o que está en curso
en definitiva, é un cambio de modelo que, efectivamente, consiste basicamente no empobrecemento da maioría e no enriquecemento dos ricos. A pregunta é, repito, en realidad, cando tocar a fondo isto e existe algunha posibilidade de reacción social frente a isto, porque realmente non me parece que ata o momento eso teña sucedido. Quer dizer que tal vez hai a sensación... A que te refires cando dis reacción social? En que sentido? No sentido de que a xente no fundamental non comprende o que estaba sucedendo e, por tanto, non sabe a quen atribuir a responsabilidade. E, por tanto, cando tú non sabes en que consiste o mecanismo, dificilmente podes, digamos, opoñerte a esa roda, non? E eso, naturalmente, no outro programa falamos do fascismo. O fascismo, tal e como ahora aparece, como históricamente percebe tamén, consiste basicamente que lle atribuyes aos inmigrantes, por exemplo, a culpa de algo que obviamente os inmigrantes non teñen, pero é moito máis fácil meterse cos inmigrantes que coa oligarquía do teu país, digamos, non? Entón, este mecanismo, eu repito, a cuestión... Conflitos secundarios, non? E analizando un pouco o que te dicías, non? A obscenidade de determinadas posicións, como a de Botín, por exemplo, estes días, non? Está chegando diñeiro... Nos encontramos nunha situación de financiocracia, nos encontramos nunha situación na que, en certa medida, a maioría social agredida está avalando cos seus dereitos as desfeitas dun sistema financiero que facía augas por todas as partes, e, ademais de non saber onde vai a parar e onde nos imos a quedar, porque podémoslo intuir, lugares moito menos cálidos, non? Dendo o punto de vista incluso dos dereitos sociolaborais. O propio traballo non che vai a garantir que podes vivir con dignidade. Capitalismo feudal do século XXI. Temos que escoitar cuestións como que saian banqueiros que tiveron un rol importante nesta crise a decir que nunca entrou tanto carto e nunca hubo unha situación económica tan positiva e nunca o sistema financiero estivo nunha posición de tanta ventaxa, non? Cando a xente está verdadeiramente desesperada, non? Por eso digo que a realidade golpea tan duro que rompe con este tipo de percepcións interesadas que se intentan lanzar. E a cuestión é o que decía Antón, como somos capaces de artellar mecanismos de defensa colectivos nunha situación de urxencia, como somos capaces de decodificar un ataque destas características e, sobre todo, como somos capaces de buscar modelos antitéticos diante do que está acontecendo baixo un común denominador. Aí está enriba da mesa a cuestión. Claro, eso daría para moito, non? Pero a situación é de extrema urxencia, de extrema necesidade, e en estes momentos non fai falta que o digamos nós. Seguramente o que diga Antón ten razón de moita xente non se explica por qué, non? Pero sí que estamos vendo o que está pasando. De calquera maneira, había tamén nas palabras que decía na valoración, na reflexión que facía Xavier Pérez Iglesias, había unha cuestión moi importante que é a necesidade tamén de tomarmos consciencia desde unha perspectiva, digamos, de dereito a decidir e de posibilidades que temos de producir propias. Este é un elemento que eu penso que é central para podermos avanzar. Unha cuestión é que isto sexa, pois sí, unha crise que afecta en distintos lugares e de distintas maneiras, e outra cousa é que concretamente no Estado español esa crise vai acompañada dun forte proceso de recentralización e de verticalización, de eliminación de todo tipo de posibilidade de conseguir, digamos, de intentar eliminar todos os trazos que teñan que ver con dereito a decidir, capacidade de producir e intento tamén de facer e de frear a consciencia de posibilidades de acreditar na reacción que pode haber. E nese sentido, eu penso que a reacción social que podemos artellar colectivamente ten que pasar desde un principio, desde unha maneira inicial, por afortalarnos como, neste caso, nación, como nación sen Estado, mas como nación con moitísimas potencialidades, a que tamén lle foron negadas esas potencialidades de maneira histórica, a que nestes momentos non está arruinando todos os sectores productivos e que nestes momentos están conseguindo, justamente con esta política centralizadora que está facendo o Estado español, servindo eses mesmos intereses. Isto tamén é un aspecto que ten que cruzarse. Se non o cruzamos, eu penso que non diagnosticamos ben cal é o problema, onde está e por onde podemos comezar a sair. Antón, para fechar, vamos ao seguinte tema. Sí, vamos a ver, eu daría, por un lado, Angela Merkel insistiu unha e outra vez en que a produción europea é o 7% da produción mundial, que é o 25% do PIB mundial e que é o 50% do gasto social. Por tanto, Angela Merkel é evidentemente a portavoz do neoliberalismo e, se se quere, da gran empresa.
Entonces, fágase o cálculo, realmente o que ele está dicindo é, señores, ustedes teñen un grado de protección social demasiado elevado, por tanto, hai que reducir o peso do estado de benestar, xa non digo eliminarlo. E teñen ustedes que entender que no mundo, pois, tal vez en Bangladesh, ou na India, ou na China, ou onde seña, pois hai xente que traballa igual de ben e moito máis barato e sin ter estes hospitais, estes institutos, etc. Este é un mensaxe que se lle transmite a xente, non? E é un mensaxe que creo que de momento non foi combatido eficazmente, non? Despois hai unha ignorancia, creo, por parte da oposición, bastante clara de mecanismos moi evidentes. Por exemplo, eu me gusta insistir no caso español, que do que teño os datos, o 44% da riqueza deriva das rentas do traballo. De tal modo que a outra parte é o 56%. Pois ben, capital. O restante. Claro. Por tanto, sin embargo, ese 44% paga o 90% dos impostos e ese 56% dos ricos estopan o 10%. Isto é un atraco a mão armada, é indecente, é inmoral. Esta é a estrutura fiscal que hai en España. A xente moi rara vez entende esta estrutura fiscal. Obsérvese que mételle copagos, repagos... Obsérvese que nos últimos anos aumentaron os impostos, os de baixo. Aumentou o IVA, aumentou o IRPF, aumentou os impostos especiais sobre a gasolina, etc. Sin embargo, hoxe mesmo, Ignacio González, presidente da Comunidade Autónoma de Madrid, dice que vai a sacar o imposto sobre o patrimonio, non? Etc. De tal modo que hai unha política sistemática de cargar tamén fiscalmente a crise sobre os lombos traballadores para pagar aos bancos, para pagar, etc. E, sin embargo, aos ricos, o dixo Aznar no momento, en España os ricos non pagan impostos. Isto é a pura verdade. Eu creo que se a xente soupera a estrutura fiscal que hai en España, habría unha revolución. Creo que, non sei este punto, a xente é consciente. Se a xente entendera, soupera tamén o fraude fiscal en España por parte, basicamente, das grandes empresas, algúns calculan 45-50.000 millóns de euros anuais, pois isto sería hecatombe. Estes mecanismos, ata que punto se comprenden? Creo que non demasiado. Bueno, pois temos que facer moitos debates para facer esa pedagogía. Imos ver o vídeo sobre o ensino, sobre o que deu de si esa folga e as movilizacións, e volvemos. Foi un rotundo non a longo. A comunidade escolar, o conxunto de todo o ensino de Galiza, de maneira unísono, hoxe berrou que realmente estamos ante unha lei que ten que ser retirada. Nós temos que decir que estamos ante unha lei que, sin lugar a dúbidas, é un atentado contra un dereito fundamental, esencial, que é o dereito á educación. Porque, sin lugar a dúbidas, pretende, de alguma maneira, liquidar as diferentes culturas do Estado español, que non sea a española, na medida en que, mesmamente, fai insumisos ao aprendizaxe do noso idioma ao propio alumnado. Pero hai tempo que non teño ninguna dúbida. Pois ese era o vídeo das movilizacións desta semana, perdona Martiño, que me din que xa estamos dentro. Ah, que ben. Claro, que agora con isto do directo tivemos un problemilla, pero xa estamos dentro. Esas eran as movilizacións masivas que se daban no país, no conxunto do Estado español, contra a lei do ensino aprobada polo Executivo Central. Apenas vos quería pedir unha valoración de que pode pasar con este tema, porque é certo que a comunidade educativa maioritariamente está en contra. No Congreso Español apenas o Partido Popular foi o único partido, non sei que era o PID, e apoiou esa lei. Que vai pasar? Hai voces por un lado que din que non vai ser aplicada. Bueno, non sei como vedes esta cuestión. Falábamos antes da financiocracia e da crise e de como avalábamos con os nosos dereitos esa financiocracia. Habría que ver tamén como aqueles que dilapidaron a soberanía política, os mandados dos mandados, os que están aplicando as receitas, aproveitan tamén o contexto para introducir cabalos de Troia dentro do punto de vista ideolóxico. Esta lei é absolutamente ideolóxica, recentralizadora, aposta pola competitividade,
elimina cuestións positivas do modelo educativo e supón claramente unha fonda regresión, non? Polo tanto, forman parte deste contexto no cal o Partido Popular está a mover cómodo, porque además sirve de absoluta cortina de fume diante do que está acontecendo e, bueno, forma parte dun paquete de medidas onde podemos falar do tema Parot, onde podemos falar da lei da vergoña, como lle están a chamar, onde podemos falar, en breve, das medidas Gallardón respecto ao aborto. Son medidas claramente regresivas e que teñen un trasfondo ideolóxico importante e que sacan, bueno, unha parte do Partido Popular. O rexeitamento está sendo moi importante. Eu vin unha comunidade educativa mobilizada, concienciada, e se houbera un mínimo de sensibilidade por parte do poder establecido, teria que haber, polo menos, pasos ou xestualidades. Son pesimista, coido que non. Coido que Bert está xogando o rol que moitos queren que xogue, incluído o presidente Rajoy. Penso que para alén de ser unha lei ideolóxica, é verdade que implanta o modelo que ten o Partido Popular, con todos os seus clixés, os seus estereotipos, os seus preconceptos, mas para alén diso é unha lei que se insire perfectamente no neoliberalismo, na procura de pensar, de intentar formar persoas que única e exclusivamente sexan persoas que consumidoras, non sexan persoas que exerzan unha reflexión crítica, unha avaliación sobre o mundo, autónomas, que sexan capaces xustamente de transformar esta sociedade, que é o que se espera, o que debíamos esperar das persoas que pasan polo ensino, e é unha lei que se insire tamén nun modelo económico onde o que se vai facer é conseguir tamén que haxa uns sectores da poboación moi grande que non cheguen a ter nunca o ensino superior ou a que se vayan pouco a pouco clasificando, facendo xustamente unha segregación que xa vai vir determinada tamén polos recursos iniciais de que se parte, en vez de intentar xustamente conseguir reequilibrar, conseguir reforzar aqueles sectores da poboación máis desfavorecidos ou máis discriminados. Esas persoas xa van estar fora de xogo desde un primeiro momento. Así que, claro, é un pouco a lei de que facedes, as fillas e os fillos dos pobres. Eu non sei se se aplicará... A comunidade educativa tal como está, mobilizada... A verdade é que coa resposta popular que ten, eu penso que deberíamos conseguir unha insumisión á súa aplicación. Eso debería ser o seguinte proceso, mas o certo é que o Partido Popular estáse quedando só absolutamente nunha, noutra, e a acumulación algunha vez ten que chegar, porque se moitas veces escoitamos que nos falan de consensos, pois onde foron capaces de conseguir consensos con esta reforma? Absolutamente. A comunidade educativa, todos absolutamente os movimentos sociopedagóxicos. Eu penso que gran parte da sociedade tamén está concienciada do que significa esta lei, así que deberíamos de conseguir que nacese, como algunhas persoas tamén xa dixeron, morta, inicialmente. Ese debería ser... Antón, lei morta, lei viva... En fin, si depende do calendario de aplicación e do calendario electoral. E se os outros partidos no Parlamento Español, efectivamente, cumplen o que prometeron, é dicir, de rogala, inmediatamente cambiarse a relación de forzas no Parlamento Español. Eu creo, efectivamente, como decían os meus compañeiros, que hai unha intención propagandística na lei, e eu diría incluso concretamente de aglutinante electoral. O PP sabe que está perdendo moitos votos, entón necesita que o seu núcleo duro telo ben cimentado. Entón, digamos, todo o ruido sobre a decisión do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, a reforma Gallardón, a lei Wert, digamos que contribuyen moito a esa cimentación do núcleo duro do electorado popular, por decir algo distinto do que se viña dicindo. Bueno, para ir rematando, vamos a falar de outra cuestión que está en riba da mesa, que vai afectar moi especialmente os concellos, esa lei da reforma da administración local. Estáme costando moitísimo pronunciar esta lei, sei que o nome é máis longo, pero estáme costando. De alguna maneira, algunhas voces que apuntalan a que isto vai un poquinho na mesma dirección, é dicir, reducir a autonomía de concellos, menos financiación e, polo tanto, menor prestación de servicios. Hai concellos que contraatacan dicindo que van a cubrir determinadas partidas. Non sei se isto é eliminando de outras. Ti que eres alcalde, Martiño, como ves esta lei da reforma? En que pode afectar un concello como o teu? Os concellos, se somos honestos, poderíamos decir que están intervidos dende hai polo menos 2 anos. Determinadas... Intervidos. Económicamente intervidos,
baixo plans de pagos a proveedores que sirven para refinanciar a banca, e incluso baixo principios en materia de persoal que impiden a contratación de persoal público e obrigan moitas veces a externalización de servicios e incluso a non cobertura de traballadores públicos que se van xubilando. E logo... Unha supervisión da... Hai, sí, unha serie de real decretos e unha serie de directrices que emanan de Montoro, Made in Montoro, que se están aplicando sistemáticamente dende hai 2 anos e que cercenan a autonomía local. A maiores aparece esta reforma que únicamente apuntala as peores previsións, non? E que basease nunha mentira, que é a cuestión economicista. En estes momentos o volumen de endevedamento do Produto Interior Bruto está en torno ao 90%, o imputable á administración local dentro do que sería a tarta de reparto desa débeda pública que non deixa de ser moitas veces outra cuestión a falar, pois non supera o 4%. E dese 4% unha sexta parte o Concello de Madrid, xestionado polos excelentes xestores da dereita. Entón, en base a esos criterios, utilizan a lei de reforma da administración local dicindo que van a forrar, pero no fondo que están cercenando espacios de liberdade, eliminando a xestión de servizos sensibles, sobre todo nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Teo ten 19.100, co cal teño máis fe no empadroamento dos meus veciños e na fixación de poboación que nas políticas estatais, e nos concellos de menos de 20.000, cos servizos sensibles, introducindo un reforzamento e un aumento da musculatura das deputacións, que son entes non democráticos que non pasan polas urnas, opacos e con políticas clientelares. Para que? Para xestionar servizos sensibles, educativos, sociais, e baixo que principio? O principio da rentabilidade e da sustentabilidade en cuestións moi sensibles que non teñen por que telos, servizos sociais, educativos, de conciliación. Claramente isto é un atentado e é unha lei que vai ter unha repercusión terrible sobre o conxunto da cidadanía porque está dinamitando determinados espacios de liberdade que son os que quedaban a todos os niveis, institucionais, tamén informativos, que son os da proximidade, os locais. É dicir, aí onde había unha saturación de oxígeno importante, está introducíndose moito CO2 e este unha máis, e veremos as repercusións en 2, 3, 4 anos. Claro, logo, o que dicía Antón antes, que se lle explica a xente que o culpable non é o goberno local nin o concello e que forma parte desta engranaxe que se está... Eu creo que vai ser difícil de explicar cando se deixen de prestar servicios sociais, a esa introducción de iniciativa privada, en cuestións sensibles, de deterioro da prestación da primeira liña da trinchera municipal, vai ser moi difícil de explicar e eles están facendo eso claramente a priori e co consentimento por acción ou omisión de moita xente. Goretti. Si, para além de haber destas cuestións que ten razón Martiño en que os concellos xa están intervidos desde hai tempo e de feito houve concellos que decidiron mostrarse insumisos a esa intervención, como o Concello de Pontevedra recentemente dicindo que supera o teito de gasto e que non admite digamos esas marcas, eses impedimentos para desenvolver políticas alternativas. Hai unha cuestión que é especialmente grave e é que no caso dos concellos galegos saen aquí duplamente discriminados. Esta é unha lei fortemente regresiva, unha lei, é certo, que atenta directamente contra a democracia, que invade competencias, mas é unha lei tamén que non ten en conta criterios que son fundamentais no caso galego, como a dispersión poboacional e a cantidade de núcleos que teñen os concellos galegos. Non é o mesmo ter que ofrecer servizos para un lugar, unha cidade ou un espazo grande, que ter 90 núcleos de poboación, 100 núcleos de poboación no teu mesmo concello. Entón, hai unha serie de cuestións que fan especialmente grave, especialmente dramática esta cuestión e que tamén provocaron que no caso galego houbese moitas voces mesmo dentro do Partido Popular que algunhas por abaixo que se van dicindo que están totalmente en contra e que outras que mesmo se atreven a dicilo públicamente e iso fixo posible digamos que houbese unha manifestación conxunta da FEGAN onde lembremos que ten maioría o Partido Popular en contra un rexeitamento total a esta reforma. Que vai acontecer mañá, cando isto xa vai ao Congreso dos Deputados, xa ali o debate en comisión das emendas parciais e cando se decida mesmo que unha lei desta entidade, que pode significar unha ruína total para a cidadanía en xeral e de maneira fundamental no caso galego unha desertización enorme e unha perda de postos de traballo fundamentais que vai pasar cando xa dean por aprobado. Isto mañá probablemente sen nen sequera pasar a pleno vai pasar e que van facer despois e que fixeron xa
na votación das enmendas á totalidade, os deputados galegos do Partido Popular en Madrid, máis unha vez, están traizoando, van traizoar, dicindo aquí unha cuestión, na FEGAN aprobando de maneira clara unha serie de enmendas e de reformas e de rexeitamento a esta reforma local e despois en Madrid facendo outra cousa distinta, e será algo tamén do que a poboación que lles terá que pedir contas. E a respecto do que decías, claro, de que poden facer os concellos, o certo é que... Porque comentabas que algúns concellos están declarándose insumisos, están dicindo, non, nesta partida nos vamos dar, pero tamén, se hai esta autonomía ou con esta lei, ou xa directamente con concellos intervidos, haberá tamén que sacala de outra partida, non? Ou de outro lado, non sei. Hai veces en que hai unha cuestión que eu penso que ten que ser a principal e que non poden ser, tampouco é a cuestión, hai determinados servizos que teñen que estar garantidos para o conxunto da poboación, non? De ensino, de sanidade, de servizos sociais e demais. Mais o certo é que en determinadas situacións, e logo hai certas marxes de manobra para os concellos, sobre todo cando ás veces os poderes públicos ou outras administracións non están garantindo, e aí están os concellos paliando moitas veces tamén, porque coñecen esas necesidades, están facendo esas funcións, e o que quere impedir o Partido Popular nestes momentos é que os concellos fagan iso. É certo que son máis... atacando, resistes, estar tapando buracos de deixación de funcións de outras administracións, en dependencia, en emerxencias sociais, etcétera, etcétera, non? É desesperante, a situación é unha situación límite. E a cidadanía, claro, nestas alturas sí que ten que coñecer que, por un lado, en algunhas ocasións vai ter que desplazarse moitos kilómetros para unha prestación, pero por outro lado vai quedar sin posibilidades de facer os concellos promoción económica, servizos sociais, sin posibilidades de ofrecer actividades culturais, actividades deportivas, cantidade de cousas que hoxe en día son moi importantes para un sector da cidadanía. Este vai ser un tema absolutamente dramático, isto cando se aprobe, esperan nos anos moi duros para combater esta legislación, no caso galego de maneira moi, moi especial. Antón, que xa está por aquí Víctor, sentándose. Non, basicamente a idea na que existían os dois camaradas, unha vez máis, hoxe parece que hai un grado elevado de consenso, non? Unha que, efectivamente, a intención de fondo digamos, retirar a financiación aos concellos para que non acometan funcións que eles non queren que cometan. Entón, efectivamente, eso operará contra, en fin, os servizos sociais e contra moitísimas cousas. Eso, cando realmente a administración local, pois nunha época de pobreza rampante como a presente, pois tal vez sería o organismo máis apropiado, dado que conoce máis as necesidades a pé de obra, como veciño a veces, ou tal vez o lugar máis apropiado para gestionar precisamente as situacións de necesidade económica, non? Así que eu creo que esa é a intención. E despois, o segundo aspecto, hombre, pues, obviamente a idea de... Hai 4 ou 5 anos, cando empezou a crise, pues, todo o mundo decía, se vos acordades de cando Italia suprimeu non sei cantos miles de entidades, non? Dicía, hombre, aquí hai que proceder unha reforma da administración, ainda se dice, nunca se especifica en que consiste a famosa reforma da administración, si ha de consistir en algo serio, habría que eliminar as diputacións, porque as diputacións hai que recordar que son forman parte do diseño centralista de Javier de Burgos do século XIX, 1800 e pico, etcétera, etcétera, e que carecen de sentido no actual marco autonómico. Por tanto, as diputacións terían que desaparecer simple e llanamente, e en todo caso ser sustituídas por organismos metropolitanos ou... Todo o contrario. Non sei exactamente, pero todo o contrario desde logo. Sí, vamos ben. É que, como realmente, ao final, a función dos alcaldes, non, das alcaldesas nesta etapa serían como os pedáneos non antigos, é simplemente unha función administrativa, un puro xestor que poña e nada máis. O que pasa é que Goretti hoxe administrativo é casi todo, porque os concellos son entes administrativos, as comunidades autónomas tamén son entes administrativos, porque actualmente a Xunta de Galicia é unha especie de diputación, non? Quero dicir, sin contido político. Mais por un baleirado de competencias e porque o Partido Popular fai unha política sumisa, podería facer outra política. Por moitos motivos. E o propio goberno español, todo o mundo sabe que está intervido polo directorio europeo e que realmente o goberno español hoxe ten unha terminal administrativa de decisións que solo parcialmente manexan. O sea que vivimos nun mundo en que as grandes decisións, pois, desde logo, se lle furtan ao pobo chavo. Mais como unha maneira xustamente de sair disso sería unha transformación local, desde a transformación local, desde tamén que a xente se dea conta do que lle está acontecendo no próximo. Eu penso que aí hai unha revolución silenciosa latente que pode axudar non a transformar o conxunto. Un espazo de ruptura que lle chaman, non? Que ti antes cuantificabas, non? E que está aí. A cuestión é que ese espazo existe, a diagnose está feita, pero o tratamento creo que non está elaborado todavía.
Eu dubido que existe, pero bueno, eso xa... Que non existe espazo de ruptura, dice. Eu non teño ninguna dúbida que sociolóxicamente existe. Pero ninguna dúbida. Eu tampouco a teño, personalmente non a teño. Intuitivamente parece máis evidente que hai unha gran desafección respecto da política e dos políticos e o que hai é desistimento, máis que espazo de ruptura, me parece. Pero entón volverán ao sistema, na tua opinión, Antón? Porque é evidente que están fora moitos deles. A día de dentro de 2 anos, non sei o que sucederá, digo que a día de hoxe penso que hai o desistimento de unha gran parte da población e un descrédito xeneral da política dos políticos, de todos. Isto é o que hai. Volvemos ao principio. A xente non focaliza quen é responsable deste cambio de modelo económico e social. Creo que é un dato que si verdadeiramente se consolida de cara aos vindeiros procesos que, por exemplo, que o bipartidismo baixo apoio por debaixo do 50% é un dato que é representativo de que ese espazo existe e non é homologable. É dicir, polo menos non ten unha transversalidade na que poidamos prorratear responsabilidades en todo o mundo por igual, non? Outra cousa son as perdas en ese proceso, outra cousa é a xente que sí que desiste de calquer outra opción, non? Estados Unidos, de modo estable, hai case o 50% da población non vota. Quer dizer que hai que a Unión Europea... Tamén un sistema político, digamos, sen rupturas que se consolidou ao longo de moitas décadas, non? O sistema político español non deixa de ser... Bueno, Estados Unidos tuvo as súas propias, a década dos 60 foi complicado, agora Vietnam, entre os dereitos civiles, bueno, aquí tamén houve as súas rupturas, non sei, vivimos unha época confusa. Mais se hai algo, de todas as maneiras, eu penso que no Estado español está poñendo unha ruptura en riba da mesa é realmente a revolución que hai dentro das nacións, da necesidade que temos de conseguir que a xente diga temos posibilidades e capacidades e podemos facelo desde nós propios e desde nós mesmos. Hai moitísima xente que está totalmente convencida de que se determinadas decisións se tomasen en Galiza, a solución sería outra. Que pasa con todo ese espolio de todas as persoas estafadas polas participacións preferentes e subordinadas, que cal sería a situación se realmente todos os impostos se recadasen aquí, se o sistema de financiamento fose outro, a capacidade que temos de ter unha soberanía económica, penso que iso é necesarísimo. Disculpade, porque sería unha saída. Estamos a empezar a abrir xa debates. Outro debate. E estamos outro programa. Pois tempo a vera, Martiño, para seguir falando destas cousas. Vamos a dar paso á seguinte sección porque xa está por aquí Vítor Giadas. Que cámara miro! Pois está aquí con nos Vítor, parece ser que xa tuvemos algún problema outra vez para volver, pero bueno, xa iremos mellorando, pouco a pouco, que esta é a primeira vez que facemos un directo, polo menos algúns. Boas noites, Vítor. Boas noites. Bueno, Veño con 4 ou 5 temas. Os temas desta semana non dan para moita piada, non hai moito chiste, porque o conto máis ben triste. Traio un chío do deputado da CUP, Quim Arrufat, que comenta da reforma da administración local e di a reforma da administración local abre a porta á entrada do capital privado especulativo. E pregúntase... Pero un momento, Vítor, de quen era o chío? De Quim Arrufat. Quim Arrufat? Quim Arrufat, o deputado da CUP no Parlamento catalán. E pregúntase se máis aínda, o sea, non sei se é tan dramática a situación para que entre tanto capital especulativo ou non sei exactamente, non sei que opinan as tertulianas aquí neste caso. Eu creo que todavía non descubrimos os límites dos esfínteres. Non digo por demais aínda. Non, é certo que se está a producir unha concentración, antes o comentaba aquí Antón, e unha acumulación de riqueza en base a un modelo que non ten nada que ver nin cunha saída lógica a isto, nin cun modelo productivo e que forma parte de modelos especulativos. O certo é que se miran os servizos única e exclusivamente desde o punto de vista de dar beneficios económicos, ese é o problema. Até o de agora, o que les cuantifican é concellos pequenos, isto non lle dan réditos, entón o que imos facer é concentralos para poder darlles eses grandes paquetes a grandes multinacionais. Ese é o modelo de privatización que sobarda con moito que temos agora. As grandes multinacionais que montanche unha empresa que sirve para a limpeza, para o modelo educativo, para a seguridade e hasta para o lecer e as discotecas. É dicir, esas empresas temos moitas
que están optando e copan o mercado e a externalización de servicios a prezos baixos, que eliminan iniciativas ou cooperativas locais ou posicións empresariais locais. E eso é así. Me gustaría señalar que, de todos modos, nas últimas décadas en Galicia, cas caixas, os redor das caixas, etc., que houve un capitalismo de amiguetes que rara vez se Un capitalismo? Primeiro, aos das caixas todo o mundo lle deixou facer, isto punto A. O señor Galloso e o señor Méndez. Ninguén, nin tan sequera se propuxo, ou non demasiado, unha lei de caixas, que non sei, estou falando das décadas anteriores, e todo o mundo lle deixou facer por acción ou por omisión. E, ao redor deste, xente, moitas empresas do país, Pescanova, como tantas outras, isto, pois, xenera un capitalismo falso de pantalla, de amiguetes, etc., que casi ninguén denunciou. E es que hai que decirlo. Todos estaban contentos. Bueno, porque iba ben, pero tamén hai unha responsabilidade de ter información, porque a veces, efectivamente, oiga, pues, quen sabía que as caixas pues, tiñan ese nivel de risco, non? Pero incluso, se non tuveran, incluso se foran ben, me conto entre os que ignoraban que o risco fora tan elevado, non? Pero incluso se foran ben, non é de recibo que fosen bonapartistas como eran, é dicir, que non tuveran ningún tipo de control público, sendo que non son, eran entidades privadas. E entón, en todo, unha das tragedias en Galicia, pero en toda España, é que ese 50% do negocio financiero o quedaron os bancos. É un dos grandes cambios. A ver, Vítor. Podemos rematar tendo como patrocinan xa estacións de metro, tendo que patrocina o capital especulativo privado concellos, rollo Coca-Cola patrocina Boadilla del Monte ou algo así, non sei. Todo chegará. Que máis nos traes, Vítor? Que se que tes 8 chios e comentamos tanto cada un. Non, a ver, despois trouxen outro sobre o tema de unha rapaza que se chama Raquel Pérez Álvarez, que fala sobre o tema dos insumisos do PP e do PSOE e di: os alcaldes del PP van a hacer un scratch a Rajoy ou a Montoro por la reforma da administración local. E xa falaba desa antes, pero isto non sei exactamente. Hai algo que decía Goretti, que era a posición da FEGAM, que sí que había unha posición crítica, non? Pero ata onde vai chegar esa posición crítica? Porque, claro, ali establecemos un debate, ao final eran emendas parciais á lei, cando no fondo eu creo que a única solución era a retirada da lei. E logo, ao día seguinte, veuse o efecto dunha posición como a da FEGAM respecto aos diputados do Partido Popular en Madrid. Non, con cal, hasta onde vai chegar unha gran pregunta. Mas, de calquera maneira, se polo menos esa posición da FEGAM se manifestase nas emendas parciais do PP, o día que os alcaldes do PP entendan que esta lei que se está aprobando vai a supor que eles non van a volver a ser alcaldes. Ao mellor o PP sí, pero eles non. Ao mellor o PP sí, eles non. Pois ese é o mellor é un día no que empeza a mudar as cousas. Exactamente. Sigo con outros temas, o tema da enquisa de población activa, os datos do paro. Nas redes sociais falaron máis ou menos deles. Vlad Fidel Salvador comenta e di: como estamos saindo da crise, Galiza ten hoxe 13.000 desempregadas máis que fai un ano, 277.000 persoas, o 21,6%. Isto é o túnel de Montoro. E non sei que opinan as tertulianas sobre a capacidade de Montoro de ver dragóns ou recuperación en donde cousas que xa están case mortas. Montoro ve de todo, vais a acabar os símiles ou comparacións, porque non sabes se sale do túnel, se entra, se ve a luz. Había unha cosa que comentaba Antón, que era a cuestión dos salarios, que dos vieiros, non? E o outro día asistía sorprendido cando dixo que, no fondo, os salarios non baixaran, únicamente moderaran o seu crecemento. Mais a consonancia, o tema é exatamente o mesmo que o país que nos pintou Feixóo durante o último debate do Estado da Nación. É absolutamente todo o mesmo, é un país que non sei onde existe. Vivir nese país. Claro, algo que non existe, que non se ve e que únicamente se lanza para ver se algunha xente pica, non? En algún momento. E xa, por seguir noutros temas, e enlazando xa o paro coa folga estudantil contra a LONCE, Honecker RDA, presidente de Eric Honecker, comenta... Sí, comenta que non é unha folga, son cento de miles de xovens celebrando os datos da enquisa de poboación activa, cento de miles de camareiros con laude, yupi, basicamente... é o que hai, non sei exactamente, o sea, celebrar que van a acabar traballando no McDonald's ou algo así.
De feito, aínda que non o teño aquí, había un chío dun rapaz que vin outro día que decía que un estudio científico decía que moitos científicos españois decían que as patacas con Coca-Cola iban moi ben no McDonald's, exactamente. Madre mía. Madre mía. E Que máis? Trouxen, xa na miña obsesión coa caverna mediática e coa dereita e tal, trouxen chíos de Lentir Vigo, un señor que adoro e que me encanta, que comenta que porque una ley educativa solo la puede hacer el PSOE, si el PP gana las elecciones por mayoría absoluta y las hace, es un facha, no la LOMCE. Bueno, non sei que opinan as tertulianas sobre isto, sobre se o PP está legitimado con esa maioría absoluta ou ten que falar con toda a comunidade educativa ou... Evidente que a idea do PP é que con a maioría absoluta pode facer absolutamente todo o que queira e que para él a participación democrática consiste niso. Realmente hai moitas persoas que... O PP presentouse a esas eleccións cun programa antitético que está aplicando. Sí, sí, sí. É dicir, levaba estas medidas, porque as levaba, está legitimado. Mais a cuestión que non é eso. Mais, ainda que as levase, eu penso que nós debemos de manter unha posición coherente de que a participación democrática ten que ser moito máis que ir cada 4 anos a votar e a referendar e que hai cuestións moi importantes que afectan moito a vida da xente que deben ter un referendo e un consenso e un debate. E, ademais, moitas veces tamén de maneira, non sei, hipócrita, falsa, absolutamente cínica, o presidente Feixóo lanza esa idea de que ele está para debater, para consensuar, para chegar a acordos e logo non é capaz de cerrar nin sequera un. Así que a participación democrática é outra cousa, que votar e apoiar, non por moito que o leves no programa persoal. A Montoro chamanlle Montrolo, non? Con Feijóo non se pode facer un xogo de palabras. Con Feijóo non se pode facer ningún xogo de palabras, habrá que inventala. E outros chíos de Lentir Vigo... Pero trouxechen máis. Si, trouxen dous, nada máis. Iso é un vicio, cuidado. Si, non, que me encanta. Comenta e di, porque os progresistas son as leyes socialistas que garantizan al hijo del obrero unha enseñanza líder en fracaso escolar. Outra vez, o sea, falan de eficiencia, falan de moitas cousas que non sei. Isto é algo que me chamou moitísima atención, falar do fillo do obreiro. A educación é para ricos nada máis, ou non sei exactamente que pretende Lentir sobre isto. É que hai unha cuestión que sirve para servizos públicos como son o ensino e a sanidade, son correctores das desigualdades sociais. O traballo que fixen do DEA, da tesina antes da tese, a tese non cheguei a empezar a facela, falaba das desigualdades sociais en sanidade e como o sistema público é corrector desas desigualdades sociais. E, sobre todo, nun exemplo concreto que era a saúde bucodental que non ten cobertura. E comprobabas como, ao final, os que non teñen caínse os dentes, non? Pois isto pasaría tamén co tema do ensino. Se non tes un sistema de becas, se non hai un sistema público que sea redistributivo, se verdadeiramente non existe e imos a un modelo competitivo, estamos eliminando un dos elementos fundamentais que é a redistribución e a corrección das desigualdades. Pero nesas están, non o fan inocentemente. Están en esas. Sigo con outros chíos e xa entrando xa neste debate da nomenclatura e xa empezan a poñer de moda a xente da dereita o vocabulario, a eficiencia dentro da educación e tal. Jaime Ballesteros, un dos trolls máis míticos de Twitter e dos de verdade, comenta que di, en un chío di, menos socialismo e máis mentalidade empresarial e competitiva na educación, tanto alumnos como centros. E deixa así exactamente a situación. Aquí o profe. A competir, Antón, a competir. A emprender. Non, pero eu sin barro son... Bueno, non digo nada. Arranca, home. Se non discrepamos van a pensar que estamos pactados. Van a pensar que hubo un pacto aquí, Antón. Me corto. Bueno. Aí a cuestión, eu creo que está moi ben analizada por Xurxo Torres xa desde o inicio, todo o que significa vocabularmente o cambio, a reforma de eliminar palabras como creatividade, liberdade, autocrítica, reflexión e introducir todo iso de emprendemento, eficacia e talento, pero sempre todo encaminhado ao mundo da mercantilización. Ese é o grande cambio, un cambio de mentalidades que se vai aplicar de maneira, ademais, que xa se está facendo nestes momentos. Pode dicir que en España, en realidad, hai unha educación moi boa, o que hai unha economía moi mala, e unhas élites que xa non digamos.
Sí, é aplicable tamén para a sanidade. Sí, curiosamente. E nos, por exemplo, nas cuestións de investimento e retorno, hai uns resultados espectaculares. O exemplo da sanidade do que se inviste e logo do retorno que hai, da calidad dos parámetros, é dicir, aí sí que hai eficiencia. O que pasa que non interesa esa eficiencia. Seguimos, Víctor, estamos moi fora de tempo, sei. Xa. Bueno, pois entonces prosigo un chío de Germán Terz que comenta un atraso secular de España. Ves aquí a maltratarnos. Sí. Bueno, se anunciou no primeiro programa, non? Que eran as cousas que lle gustaban. Sí, encanta. E di que fala do moito que gasta o Estado en educación e di, gastamos como los finlandeses e rendimos como los mauritanos. É un milagro desa marea verde que quere defenderlo hasta la muerte. Bueno, un bo exemplo é el. Claro. Por exemplo, el que o sistema educativo non pasou por el porque... Xa. Onde chegou. E xa xogando... Outro día lle escoitaba a Javier Dorado, representante de Nova Xeración, decir que el era un fillo das reformas educativas do PSOE. Dixen eu, mira ti. Como en sentido peyorativo. Dixen eu, pois mira. E xa xogando co tema do directo e trouxen uns tweets que acabo de coller agora mesmo e apañar aquí, comenta... Non se meterán moito con nós na rede, non? Non, o funambulista, comentaron o tema do móvil que estaba creando interferencia, sí, pero nada. O funambulista di que un resumo parcial da entrevista a Paco Rodríguez foi que o inferno son os outros e di basicamente iso. E despois outro que trouxen, que este sí que vai a ter un pouco máis de chicha, de Torciño, nun chío, que Martiño Noriega está se convertindo neste momento no Alfonso Rojo da media galega, exactamente. A ver, responde, Martiño. Eu fago como facía John Benjamin Tosa, que nas roldas de prensa que decía no comment. Apareces en todas partes, Martiño. Sí, xa ves. E xa o chío, como piada final, enlazando os dos temas do fin de semana, que son a mani da Asociación de Víctimas do Terrorismo e o Barça Madrid, Hugo Martínez Abarca comenta e di que está por ir mañán a mani facha de Madrid para pedir que o Madrid non acate a decisión do árbitro no penalti de Cristiano Ronaldo e que hai que salirse, se hai que salir da Liga, se sae directamente. Pero respecto, por exemplo, aos media galego, é importante estar nos lugares onde podas fixar tamén posición nestes momentos onde hai tanta intoxicación, non? E, sobre todo, tamén é importante estar en formatos como estos, que son emerxentes e que intentan facer contrainformación. Pois aí estamos, tanto nós como os nosos compañeiros de Galiza no Cero. E aí estamos tamén outros, apoiando. Moi ben. Pois nada, quero darvos as gracias a Martiño, a Antón, a Goretti. A ti. Hoxe tíamos un certo reto por diante, algúns nervios, bueno, xa veremos a ver se o público agradece. Boa noite, Víctor, a ti tamén. Boa noite. Nada, a ti vexo toda a semana que ven. E a vos espero que tamén, espero que gostara deste primeiro programa do debate en directo, e agardo vos a semana que ven aquí, en Irmandade TV.